chega a un libro colectivo que se ia sacar a favor da conservación da cova de Graus, que é un patrimonio prehistórico ameazado por unha cementeira. E ten como título "Achega para a defensa material e inmaterial da cova de Graus", lógicamente. Camiñei longos camiños e saltei valados como cos 500, sen lle facer caso ao celular. O horizonte fíxose máis próximo e amigable. A brúxola que me guiaba estaba cincelada de ceo estrelado de anís. E despois do crepúsculo, o ceo e o vento do norte indicaba a rota. Demorei anos, e o tempo cobrou os seus suros no meu corpo e foi abrindo fendas na miña pel. Cando novo soñaba con unha muller fermosa, portadora dunha diadema cor de rosa, e tiven que de aproveitar cada oportunidade para non morrer de fastío. Agora os ollos apenas distinguen as formas dos teus beizos e os pés non dan conta dos bancos máis vulgares. Agora só resta guardar que chegue a sombra esvaecida. Por fortuna, comecei esta viaxe e remato aquí e agora, sepultado por unha cementeira con vinagre nas velas e unha rara expresión no rostro, contraída ou quizás contracta. Este é un poema que fixen hoxe que aínda non lle dei, que aínda non ten sentido para mí. Está titulado "Chego". Viste por sombreiro un cono de tránsito laranxa e reflectante. E martela o brazo para extraer unha melodía como se fose o mastro dun chelo. Unha melodía suave. O tempo pecha as portas porque ten aprensión a luz negra. Mais tamén pecha as portas porque ten aprensión a luz branca normal. Permanece sordo a dor dos ollos e dormir xa non os alivia. Vai pasando as horas enquerquenado nun banquiño de tres pés, ultrapasado por pensamentos extraños e confusos que van devorando pouco a pouco a súa razón, e cabecea sen paría ata endureceren os escalenos e o trapecio. As zapatillas perderan a cor original e agora fica un decadente ton cincento. E cando camiña, doelle, por iso está sempre sentado, quieto, parado, casi inmóvil, mirando para unha parede negra, cabeceando, tocando o brazo como se fora o mastro dun chelo. Non hai melodía. Vai un de amor que hai que apurar aquí, se consigo terminar isto. E sempre van ao contrario. Hai que sempre ir a contracorrente. Devezo por gozar dos teus beizos unha vez máis, por percorrer coa punta dos dedos os centímetros da túa pel estremecida e perderme de novo entre as túas curvas reviradas. O escentileo dos teus ollos asáltame cada hora, interrogándome polos momentos de pracer, e calo por non ter as palabras adecuadas. Mordo aos beizos cando sinto preto as túas mans miúdas e vou descontando os minutos que non han pasado até o momento de sentir contra a miña a túa doce pel.